O sábado 27 e o domingo 28 de maio, acompáñanos a sexta festa da Troita de Ponte Caldelas. O sábado concurso senior e veterano de pesca deportiva. Stand de degustación de troitas con agasallo de 500 tapas organizado polo concello. Actuacións de baile moderno, baile regional e baile flamenco. Verbena coa orquestra Palladium e a disco móvil M Music. O domingo concurso de pesca femenino juvenil e infantil. Stand de degustación de troitas e tapas variadas. Pasarrúas e concerto a cargo da banda de música popular de Rubiós. Gran festival folclórico na Alameda. Moita música, moito baile, moita troita e sobre todo moita diversión. Non faltes a sexta festa da Troita en Ponte Caldelas.